O plan único eu creo que é importante e é unha ferramenta básica para todos os concellos. Eu sempre me gusta dicir que máis para os máis pequenos, porque quizás son os que teñen ou os que temos a maior dificultade para atopar financiamento. Normalmente nas subvencións tes que poñer unha porcentaxe, facer unha aportación municipal, e iso dificultase moito nos concellos máis pequenos. Iso é algo que ven suplir o plan único, onde hai unha cifra que se destina a cada concello, se o concello sabe cal é esa cifra total e busca os proxectos, si pode ser de un pouco máis e que o concello tamén faga as súas aportacións, pero senón pode estar financiado ao 100% pola Deputación da Coruña. O BNG apostou desde un inicio por este plan único, por atopar unha ferramenta que permitise distribuir o diñeiro, distribuir os recursos entre os concellos dunha maneira equitativa e xusta e con uns criterios obxectivos. Foi moito traballo ata chegar a onde estamos e hoxe en día é unha aposta de todo un goberno. E este ano son 100,5 millóns de euros a repartir entre os 93 concellos, pero eu sempre digo que a responsabilidade vai moito máis aló do que é a xestión, do que é a cifra. Moitas veces cando falamos das cifras que se manexan nas deputacións ou nos concellos máis grandes, é algo que impón moito, sobre todo para unha persoa como a min que ven dun concello máis pequeno que manexa cifras máis modestas. Pero a responsabilidade ven máis polo compromiso que temos nós cos concellos, desa colaboración e de permitirlles ou traballar para que eles poidan ofrecer os mellores servizos e nas mellores condicións á veciñanza. A través do plan, os concellos poden escoller as obras que sexan de maior prioridade, todo dentro do que son as súas competencias. Pero, maiormente, os concellos para o que están necesitando ese financiamento é para ofrecer os servizos máis básicos e nas mellores condicións a toda a veciñanza.